Aquí da Asociación de Prosanidade de Ourense, estamos con Macu, que é a portavoz no Parlamento Galego por parte do Partido Socialista do tema sanitario, do tema sanidade. Queremos lle facer unhas preguntas respecto ao que está a acontecer. Primeiro, a primeira pregunta é, hoxe como estamos aquí diante do Parlamento Galego para saber o tema dos presupostos, da aprobación dos presupostos, se hai, con respecto a anos anteriores, se hai un recorte considerable no gasto para a sanidade ou se máis ou menos van sendo similar ou paralelo a anos anteriores. Pois mira, a verdade é que a pesar de ser difícil, porque xa teñen rebaixado moito dende que empezou a gobernar o Partido Popular na Xunta de Galicia, cada ano foi recortando e recortando os orzamentos da sanidade, entón cada vez teñen menos marxe, pero a pesar de eso ainda recortaron este ano tamén. E ademais recortaron en puntos, en sitios, en temas que a mí me parecen moi graves, como é aos recursos humanos. É dicir, sabemos que a sanidade se nutre do esforzo dos profesionais en gran medida, ¿no? Eu diría que son, por un lado, os profesionais e, por outro, as probas complementarias, a tecnoloxía, ¿no? Os recursos tecnolóxicos. Pero a alma da sanidade son os profesionais, especialmente pues, no que eu facía, que era atención primaria, ¿no? Precisamente en recursos humanos foi donde rebaixaron un millón e pico, casi 2 millóns, non? O que é gravísimo. E, ademais deso, utilizaron, que tamén me parece moi grave, a lei de acompañamento dos orzamentos. Isto é unha treta legal para poñer en marcha medidas, para cambiar leis, como decimos nosotros, pola porta de atrás. É dicir, aparte dos orzamentos de canto me vou gastar, en que o voy a gastar, utilizan unha lei de acompañamento, se chama así, para recoller medidas que atacan directamente a nosa sanidade. E atacan a sanidade nos puntos máis débiles, o rural. Eu antes falaba da atención primaria, que é moi débil e fundamental para a sanidade, e ora te vou a falar do rural. Hai unha cousa que son as farmacias, non? Sabemos que no rural, pola noite, moitas veces non contan ni con médico, ni con servicio de urxencias, e había a dispersión tamén da, aparte a dispersión, e quedaba farmacia de guardia. E vou che poñer un exemplo, un neno que lle doi un oído pola noite, pois podía recurrir a ir á farmacia a buscar unhas gotiñas. Bueno, pois ora, e a través desa lei de acompañamento non vai ser obligatorio facer guardias pola noite nas farmacias, co cal, como moi rentable non lle vai ser, pois suprimirán esas gardas. Unha carencia máis, un recorte máis, unha supresión máis para a sanidade do rural galego. E despois, o que é máis grave, o que máis ten motivado protestas e máis debates, é que con estas normas que recollen nesa lei de acompañamento cuestionan algo que para nós, os socialistas, é fundamental, e para nós, os cidadanos, é imprescindible, é un logro e un dereito, que é a universalidade da sanidade. A partir de agora, basándose nesas disposicións que recolle a lei de acompañamento, a sanidade pode deixar de ser universal. Ten limitacións para acceder á sanidade pública, pois se non levas un determinado tempo censado, se non tes ou tes recursos, non ligan ao acceso á sanidade, a se tes cartos ou non os tes, se estás empregado ou desempregado, ou o tempo que leves censado na nosa comunidade autónoma. A verdade é que estes orzamentos son doblemente tristes en canto a cantidade, en canto aos datos numéricos e en canto a cualidade, con estas medidas que pretenden colar na lei de acompañamento. Digamos que no que respecta as prioridades que se podían establecer en cuanto a todo tipo de políticas, es decir, as políticas sociais que pensamos que teñen que estar, que tiñan que estar moi ben cubertas, es decir, eles en que justifican, hai algunha justificación en base á crise, por exemplo, que estamos atravesando, que como hai a crise económica, se utilizan como unha medida, digamos, de coacción ou comida, digamos, de ensañamento hacia os que menos teñen, tanto sanidade como educación, en as políticas sociais, as que deben estar ben cubertas. Efectivamente, a dereita, ca desculpa, eu sempre digo, da crise, efectivamente, hai menos cartos, hai que gastarlos mellor, pero eles utilizan a crise para suprir
suprimir, insisto, todos esos dereitos que tanto traballo nos costou lograr, sanidade, lei de dependencia, e non se dan conta de que precisamente nunha situación de crise é cando a xente máis necesita ter garantidos eses servicios, esas prestacións, porque se un non se queda sin emprego, ten un problema moi grande, pero se inda por riba se queda sin sanidade, ten dous graves problemas. E a dereita está empeñada en que a maneira de sair da crise é aforrando. E para aforrar o único modo que encontran é recortar aí onde máis se necesita. Na sanidade, na educación, nos servicios sociais, non só é onde máis se necesita, sino onde máis o necesitan os que van a estar máis necesitados por mor da crise. A mí me parece moi desafortunado, moi triste, moi peligroso, porque cando pase a crise nos vamos a dar conta de que nos hemos quedado sin todos esos dereitos que tantos anos e tanto esforzo nos costou conseguir, non? Eu tamén dudo que sea causa da crise, porque hai comunidades autónomas gobernadas polo Partido Popular que habían adoptado estas medidas cando nadie falaba da crise, ni ninguén sabíamos que nos iba a vir esta maldita crise encima. Entón creo que detrás de eso hai máis unha cuestión ideolóxica da dereita do Partido Popular que unha verdadeira necesidade económica de recorte e de aforrar en esos niveles, en esos sistemas, sanidade, benestar. Unha última pregunta. O tema do modelo de financiamento de PFI, de inversión privada e financiación, eso é un feito real? Xa sabemos que vai ser un feito real, que está aí. Un feito tan real como que están aplicando no hospital que din que van, vamos, que empezan a construir en Vigo, que polo menos están movendo as terras, non? Eles din que o están utilizando aí, e unha prova máis de que a crise, o aforro, a austeridade ten moitas lagunas no Partido Popular, porque se por un lado non teñen cartos e teñen que quitarnos hasta asistencia universal, é dicir, nos suprimen dereitos, nos suprimen médicos, suprimen enfermeiros, suprimen prestacións, como se entende que si é verdad que non temos cartos e hai que suprimir tanto, despois se vayan a gastar en construir un hospital moitísimo máis diñeiro do que en realidad costa, utilizando un sistema de financiación, como dixía PFI, que é seis veces máis caro. Unhas hipotecas a 20 ou 30 anos. A 20 ou 30 anos, a un precio inasumible. Pero vamos a ver, se non temos cartos, como me vou comprar o hospital máis caro do mundo? Non. Algo falla. O problema non son os cartos, ou é que non saben gestionar, e van de desastre, de error en error, non? Bueno, pois moitas gracias, Mario.